Ola, hoxe estive nunha feira que hai aquí na beira da miña casa, todos os domingos, e, atopeime indo polo camiño cun cuadro un pouco rocambolesco. Había dúas persoas discutindo e se vía que estaban moi anosados, moi enfadados un co outro. E resulta que berraban que só ían toda a feira, non? Entón arrimábanse así as caras, ameaçantes un co outro, e na beira dos oídos berraban. E eu, que estaba como observador, despois eso ficou en nada, non? Pero, como observador, dixen eu, por que a xente, cando está anosada, cando están enfadados uns cos outros, que están cerca, por que berran? Que é o que fai, que elemento é o que fai que berramos para afirmarnos. Entón, algúns dirán, pois é para intimidar, que tamén pode ser, ou é por moitos motivos. Pero eu penso que é máis ben porque os corazóns, cando están anosados, cando están enfadados, alónxanse. A cabeza está próxima, pero o corazón está longe, alónxase un do outro. Entón, canto máis enfadados están, máis o corazón está longe un do outro, e máis, pois, ten que berrar para se entender. Sin embargo, cando observas unha parella que está sentada nun banco, dándose biquiños, apenas se ollan, falan beixiño, porque eso quer decir que o corazón está cerca un do outro. Entón non fai falta berrar. Oise ben un corazón ao outro. Incluso pode a cabeza estar longe, pero como o corazón está cerca, pois non fai falta berrar, dar gritos. E canto máis un se enamora, máis baixa se fai a voz, máis dulce se fai a voz. E chega un momento que están tan enamorados, que nin sequera fai falta falar. Basta unha mirada dulce, basta un xesto de compasión e de amor para que deixes de gritar, deixes incluso de falar, deixes de emitir sonidos. Así que eu penso que na sociedade, se queremos unha sociedade máis justa, temos que aproximar, acercar os corazóns. Pouco importa que a cabeza estea en diversas ideoloxías noutros mundos, se os corazóns están preto un do outro, pois entendémonos máis facilmente. Incluso cando estamos en desacordo, pois non temos falta de berrar un co outro, non temos falta de discutir amargamente. Podemos falar con palabras máis dulces, sin insultos, sin facer como fan certos políticos que están longe da súa población. Ten que berrar, ten que botar discursos de odio, ten que dar grandilocuencias, valga a redundancia, para que ser oídos por o povo. Así que miremos moitas veces nos xestos, nas miradas, na cara que pon moitos políticos, e escollamos aqueles que notemos que o corazón está cerca do noso. Eses son os vos. Bom domingo.